Protagonistas de la historia. Hai agasallos que non se envolven, que non se mercan, que non se gastan co tempo. Hai agasallos que atravesan a historia e transforman a vida. A Pascua é ese agasallo. Un agasallo que nos dá a ledicia máis fonda, a que non depende das circunstancias, a que toca a vida en todo o seu ser. A ledicia que nace de saber que a vida venceu a morte e que o amor é máis forte que todo. O tempo pascual é un agasallo e tamén unha invitación a descubrir a beleza da vida, a forza da esperanza e a profundidade da fe. Tres dons que sosteñen a nosa historia e fortalecen o noso camiño. Xesús preséntasenos como a bo pastor, o que coñece o seu rabaño, o que non abandona, o que sae ao encontro e busca a ovella perdida ata atopala. E tamén o Señor resucitado, que camiña cos de Emaús, o que acompaña na dúbida, no cansazo, na desilusión. O que cambia o rumbo da historia, cando se deixa coñecer o partir o pan. Así actúa Deus, dende o encontro, dende a cercanía, dende o amor que transforma. Este abril acolle o agasallo da Pascua. Déixate atopar, déixate acompañar, déixate transformar. Porque a Pascua é un agasallo que atravesa a nosa historia e a enche de vida. Protagonistas de la historia. Acogerla, vivirla, regalarla.